hoxe mesmo arrincamos un programa de equilibrado da poboación entre 18 e 40 anos da cidade da Coruña, onde se vai a invitar a participar ao redor de mil personas diariamente ata chegar a 62 mil personas con franxia de idade entre 18 e 40 anos nos próximos días, a unha media de mil diarias. E, portanto, facemos un chamamento a todas as personas entre os 18 e 40 anos que, cando se chamados o cribado, por favor, acudan para eh, manter a mellor situación epidemiolóxica da cidade e da área da Coruña. Hai que salientar unha vez máis que o colectivo máis afectado siguen sendo os mozos. O decíamos fai 14 días, o decíamos fai 7 días e o confirmamos hoxe. O grupo de idade con maior positividade son os que están entre os 15 e os 25 anos. De feito, tres de cada catro positivos teñen menos de 40 anos. Comprenderán, por tanto, os esforzos que temos que seguir centrando nestos colectivos. E por iso ese cribado masivo de ata 60.000 personas entre 18 e 40 anos comeza hoxe mesmo na cidade da Coruña e se irá extendendo en función dos datos que vayamos obtendo.